Teo unha sorpresa, pausa aí a manjeira. Aí atrás, un Manolete indignouse porque eu estaba como desaliñada na horta para facer vídeos. Entonces enfadouse comigo e díxome, a ver se te arreglas un pauquiño para estar na horta. Pero bueno, resulta que unha seguidora nosa, di ela, Nusca, vouche mandar un regalo para que Manolete estea máis tranquilo, que non estea indignado. E mandouche este regalo. A ver, que temos aí. Ai, por Dios, que guapas vamos. Ai, na miña vida. Ben, o momento xa non lo leva, Unhas botas de tacón, porque isto non teñen glamour Non, que conste que isto é que non unha creo. parodia, É que non creo. pero fan cousas moi bonitas. Bisutería e fan tamén todo tipo de gorros, sombreiros, copetes e cousas así con plumas para Bueno, bodas e eventos. Agora xa podes vir guapa á horta, Sí. Pois ala, pasa para traballar, rapaza. Sí.